Falamos con Juan Rodríguez. Juan, boa noite. Bueno, cal é a tua análise do partido de hoxe? Pois que eles materializaron a ocasión que tiveron. Creo que non sei se hai un remate máis a porta desde 25 metros, creo, de Borja Valle. O fútbol a veces é así, nos intentámoslo ata o final, creo que xeramos ocasións como para non deixar a porta a cero, pero a veces o fútbol non é xusto, e iso foi o que pasou hoxe, e nada, levantarnos e gañar en Segovia. Resúmese na efectividade, non? De cara a portería contraria. Sí, como te digo, o fútbol a veces é así, non sempre gana o que o merece, e creo que hoxe foi así. Incluso na segunda parte, creo que os primeiros 15-20 minutos foron totalmente nosos. Eles parecía que non querían xogar moito, que non pasaran cousas, e nunha pillarnos, e bueno, é o que te digo, eles teñen un equipo que é feito para estar arriba, e creo que en canto ao xogo fomos superiores, pero que o fútbol a veces ten estas cousas. Pero a primeira derrota na casa vos pode afectar a nivel moral ou non? Non, porque eu creo que se fora un partido que a lo mellor fora un desastre, pois sí, pero creo que o equipo competiu en todo momento, que xerou ocasións máis claras que a Ponferradina, e con que nos temos que quedar, aprender dos erros, que obviamente tamén os hai, pero creo que o equipo está traballando ben, e que o resultado non é xusto. Pedichedes un posible penalti sobre Cedeño, non sei como viche xogar. Eu estou un pouco lonxe, pero creo que, bueno, dende a miña posición vese que a camiseta estira, entón vese un agarrón un pouco claro. Non sei, a veces é difícil para os árbitros, pero bueno, é o que xe podo contar desde a miña posición cando chega a casa, verlo repetido e poder dicir algo máis claro. Agora parecía Xose, pero con recadiño na cara, non? 3 puntos. Sí, prefería levar outros, non? 3 puntos. Son gajes do oficio, como se suele decir, e bueno, isto en 2 días está cerrado.